¿Qué tal? ¿Cómo están? Benvidos. O consorcio vén de aprobar novas actuacións no marco do seu programa de monumentos. Céntrase na rehabilitación e restauración de edificios emblemáticos da cidade, como son o teatro principal ou diversas igrexas e conventos. Tamén hai unha partida para a catedral. O Consorcio de Santiago celebrou esta mañá a súa comisión executiva presidida polo alcalde. Na reunión aprobáronse novas actuacións dentro do programa de monumentos do consorcio, pro que este ano se destinará unha partida global de algo máis dun millón de euros. As novas intervencións propoñen actuar no teatro principal e no conxunto de San Domingos de Bonaval. E entre outros puntos tamén se acordou cal é a partida que o organismo destina á restauración da catedral para este ano. Concretar a chega para a catedral neste ano 2015, que vai ser de ao redor dos 400.000 euros, e confirmar unha serie de investimentos en edificios emblemáticos da nosa cidade. Nese sentido, acordamos aportar financiamento para o arranxo das estatuas que están na entrada da Facultade de Xeografía e Historia, tamén o arranxo da escaleira triple helicoidal que está no Museo do Pobo. O edificio da Fundación Gonzalo Torrente Ballester será obxecto doutra das intervencións aprobadas esta mañá. Tamén o serán a Casa da Troia, San Martiño Pinario ou a Igrexa do Hospital de San Roque. O alcalde tamén estivo esta mañá na Escola Municipal de Conxo, onde Matías, un neno de 7 anos que sofre parálise cerebral, recibiu os tapóns recollidos nunha campaña solidaria para o seu tratamento. Alí estivo acompañado por moitos dos nenos que asisten a esta escola e tamén polas súas profesoras. Matías Rei Mourelle, este neno de 7 anos con parálise cerebral, visitou esta mañá a Escola Infantil Municipal de Conxo, onde lle agardaba unha sorpresa, este gran mural feito con tapóns, e que os alumnos e alumnas deste centro, xunto co equipo educativo, participaron nunha campaña solidaria para axudar a Matías cos tratamentos que precisa. Este foi só un detalle, pero a clave está na recollida de tapóns polos que a familia do neno recibe unha compensación económica pola súa venda. O alcalde quixo asistir a esta entrega xunto coa concelleira de Educación, Maite Cancelo. Gustaríame agradecer e valorar positivamente o traballo dos profesores e dos responsables desta gardería que foron quen de unir esa labor solidaria co traballo e coa formación dos propios nenos que están nesta gardería. Como ven, a implicación da Escola Infantil de Conxo foi plena. A nai de Matías explicou que por cada tonelada de tapóns conseguen arredor dos 200 euros. É un traballo complicado, por iso campañas como esta son de agradecer. Tampouco se esqueceu Milagros de agradecer o xesto do centro coa entrega deste gran cadro. Cuando nos dijeron de había un cuadro que le habían hecho a Matías, la verdad que no me esperaba semejante cuadro, y es un trabajo que si bien lo han hecho, ¿no?, para los niños y tal, y como un regalo para Matías, pero es una forma de que los niños, aunque son muy pequeñitos, pero saber que hay otro niño, ¿no?, porque ya se le han explicado que hay otro niño que necesita y tal, bueno, es un gesto muy, muy, muy importante. Matías xa pasou por unha operación, agora segue un tratamento que recibe en Pontevedra e en Guadalaxara, á espera de ir medrando para que os expertos decidan o momento dunha nova intervención. Trátase dun proceso custoso, por iso é de destacar a solidariedade e xenerosidade dos máis cativos. Non foi a única visita que realizou Agustín Hernández esta mañá, xa como candidato á alcaldía por parte do PP, visitaba a sede de Cáritas. Así quixo trasladar o seu obxectivo de fortalecer a colaboración con este tipo de entidades sociais da cidade. Agustín Hernández, o candidato á alcaldía por parte do PP, destacou na súa visita hoxe a Cáritas que o Goberno Popular incrementou nun 32% a achega á entidade no orzamento de 2015, que acada os 140.000 euros. Tamén fixo fincapé en que do total do programa de medidas sociais, que ascende a 1.600.000 euros, 600.000 euros corresponden á renda de solidariedade, 500.000 ás axudas de risco social e inserción e 496.000 a convenios con entidades sociais.
Deste xeito lembrou que si conta co apoio dos cidadáns na vindeira legislatura, implantará o programa Suma, que conta cun orzamento de 1,6 millóns de euros e que neste momento está en fase de alegacións. No seu encontro cos responsables de Cáritas, Agustín Hernández salientou que é de vital importancia o traballo de entidades como esta. En la miña condición de candidato tivemos una xuntanza para trasladarlle esas nosas liñas mestras no ámbito dos servicios sociais, no programa do Partido Popular para as vindeiras eleccións, pois ratificando o noso compromiso co traballo solidario, como reflicte pois o incremento en máis do 270% das achegas para pois axudas sociais no 2015 en relación co derradeiro orzamento aprobado polo goberno bipartito no 2011, o incremento como se está a producir nas achegas ás entidades sociais. E mentres, o candidato do PSOE estivo esta mañá acompañado por unha das caras coñecidas do seu partido, o ex-lendacari Pachi López, Paco Reyes, e o actual secretario de Acción Política dos Socialistas, mantiveron un encontro con emprendedores. O ex-lendacari Pachi López quixo apoiar hoxe o candidato socialista a alcaldía, o que acompañou un encontro con emprendedores da nosa cidade. O secretario de Acción Política do PSOE recoñeceu que as próximas eleccións municipais traen consigo un escenario moi aberto, no que o diálogo entre partidos será esencial. Que vamos a estar ante unha situación inédita, un panorama en el que hai outras forzas, va a haber outras forzas en los ayuntamientos y en otros sitios habrá, en los parlamentos. Hombre, yo vengo del País Vasco y estoy muy acostumbrado a esto porque nunca ha habido mayorías absolutas y por lo tanto me parece bien que se utilice una de las señas de identidad de lo que debe ser la política, que es el diálogo y la búsqueda de entendimientos y de acuerdos. Y que sepamos todos que después de las elecciones habrá que buscar puntos de encuentro para gobernar, porque lo que no se puede es tener instituciones sin gobiernos, ¿no? Y tendremos que saber para qué buscamos los acuerdos y para quién. Paco Reyes non dubidou en agradecer a visita a Pachi López, do que dixo teñen moito que aprender. O candidato a alcaldía salientou do ex-lendacari a súa aposta polo desenvolvemento do empresariado. Como lendacari foi unha das persoas en todo o territorio do Estado que máis apostou polo desenvolvemento do empresariado xoven, polo desenvolvemento do que son os emprendedores, e polo tanto a verdade é que temos moitísimo que aprender deles. Ven a darnos apoio, ele está totalmente de acordo cas nosas propostas que temos feito de xerar os microcréditos para o desenvolvemento de cooperativas, a nosa aposta pola economía social, e polo tanto ademais a nosa aposta porque quen xestione eses microcréditos sexa a banca ética. López lembrou que entre 2013 e 2014 marcharon de Galicia máis de 27.000 mozos na busca dunha oportunidade de emprego. Pola súa parte, a Compostela Aberta tocoulle hoxe falar de educación e das súas propostas neste eido. Son 122 as ideas que recolle o programa de Martiño Noriega neste ámbito. Tendo en conta que para Compostela Aberta a educación é unha prioridade estratégica, hoxe deron a coñecer as líneas xerais do seu programa neste eido, baseadas en 122 propostas. En primeiro lugar, o partido que encabeza Martiño Noriega comprométese a abrir dúas novas escolas infantís no primeiro ano de legislatura. Cando decimos que coa incorporación de Santa Marta e o Castiñeiriño serían aproximadamente 61 plazas en cada unha, 122 aproximadamente en elas, teríamos unha rede de escolas infantís, eu non diría que magnífica, sino que suficiente, pero sí que sería imprescindible poñelas en marcha. Pero me gustaría destacar un aspecto que para nós non é tanto en este momento o problema numérico ou problema cuantitativo como a calidade do servicio e a calidade das escolas. Outra das propostas do programa pasaría por crear unha escola de pais e nais e ampliar a Escola Municipal de Música. En canto á educación secundaria, Compostela Aberta aposta por crear pontes para a integración do alumnado de primaria nos institutos. Por último, e baseándose no libro de Francesco Tonucci, A cidade dos nenos, a formación quere recuperar Santiago facendo a máis sinxela pros máis pequenos e que eles teñan voz.
Compromiso por Galicia tamén comparecía hoxe para dar a coñecer as liñas principais do seu programa electoral. Xosé Antón López presentou un programa que se basea en 17 puntos, entre os que cabe salientar a recuperación das brañas do Sar como un espacio de deporte e de ocio, e tamén a idea de ter 3 horas de aparcamento gratuito para todos os cidadáns composteláns en calquera punto da cidade. Compromiso por Galicia debullou hoxe as liñas xerais da súa proposta electoral para o 24 de maio. O candidato Xosé Antón López, xunto ca número 2 Luisa Bernal e o número 3 Modesto Toribio, detallou os 17 puntos nos que se sustenta o programa. O primeiro punto é a transparencia e a participación, aspecto importante, din, con todo o ocorrido nesta legislatura. Outra das propostas salientables do programa pasaría por recuperar as brañas de Sar, convertíndoa nunha cidade do deporte e o ocio. En materia de mobilidade, Compromiso por Galicia quere cambiar o sistema da hora e permitir o aparcamento gratuito 3 horas ao día a todos os veciños. Plantexamos algo que nos parece moi importante e que non inventamos nós. Está copiado de outras cidades de Europa, incluso de outras cidades de España. Todo cidadán que de Santiago, polo feito de ter pagar o seu imposto de circulación, terá dereito a 3 horas diarias de aparcamento en calquer zona da cidade. É dicir, un cidadán que ven de Billestro ou que ven da Gracia e que quere aparcar no ensanche, na zona hora, terá dereito como cualquier outro cidadán de cualquier zona. En materia económica, Xosé Antón López comprométese a facer unha rebaixa no IBI pola primeira vivenda e sacar a venda solo industrial a prezos máis competitivos. Ademais, o candidato de Compromiso por Galicia ten intención de descentralizar a xestión municipal, trasladando os servizos do Concello á área central. Cambiamos xa de terzo e que o Hostal dos Reis Católicos acolleu onte a entrega do Premio de Investigación Oncolóxica Ramiro Carregal, un galardón que recolleu nesta ocasión Eduardo Díaz Rubio do Hospital San Carlos de Madrid. A entrega tivo lugar nun acto solemne presidido polo titular da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, e a conselleira de Sanidade, Rocío Mosquera. O catedrático Díaz Rubio foi escollido por ter adicados máis de 30 anos á oncoloxía médica, na que desenvolveu unha actividade non só asistencial, senón tamén de investigación. Cabe salientar o seu labor na posta en marcha de ensaios clínicos con citotóxicos e con novos fármacos. O xefe de oncoloxía médica do clínico foi escollido entre unha dúcia de candidatos. O premio está dotado con 15.000 euros. Durante todo este camino... Imos xa coas nosas propostas para o seu tempo de lecer, suxestións que, como sempre, lles traemos na nosa axenda cultural.
E damos xa paso ás prediccións do tempo, unha información que nos facilita Meteo Galicia. Mañá mércores amenceremos con nubes baixas e néboas que tenderán a ir desaparecendo. A media mañá chegarán nubes dende o Atlántico que irán cubrindo os ceos, deixando chuvia débil a partir do mediodía. As temperaturas non terán cambios significativos. Os ventos soprarán frouxos de compoñente sur. En canto xoves, os ceos estarán cubertos e as chuvias serán xeneralizadas. As temperaturas mínimas ascenderán de xeito moderado, pero as máximas descenderán. Os ventos soprarán moderados do suroeste. O venres agardamos unha xornada de ceos moi anubrados e chuvias. As temperaturas mínimas ascenderán lixeiramente, mentres que as máximas baixarán. Os ventos soprarán moderados de compoñente sur, con refachos fortes no litoral atlántico. Mañá mércores amenceremos en Santiago con néboas matinais que darán paso pola tarde a ceos cubertos e chuvias cara a noite. As mínimas continuarán baixas arredor dos 5 graus e as máximas caerán ata os 16. O xoves agardamos unha xornada inestable con ceos cubertos e chubascos que serán xeneralizados todo o día. As temperaturas mínimas ascenderán ata os 11 graus e as máximas non subirán dos 13. O venres máis do mesmo, con ceos cubertos e chuvias que serán máis persistentes pola mañá. As temperaturas manteránse sen cambios. Rematamos así o noso espazo de novas. A continuación, seguimos no Preguntoiro, neste caso para conversar co candidato á Alcaldía de Santiago por parte de Compostela Aberta, Martiño Noriega. Volvemos agora. Graciñas por atendernos.